Que tal? Moi boa noite, un saúdo, benvidas á televisión local de As Pontes, mércores 1 de abril. Estreamos mes e rematamos semana, porque hoxe é mércores, pero que mañá xa é Xoves Santo e xa non estaremos aquí no que resta de semana por cadrar con festivos. Pero hoxe temos moitas cousas que contarche. Primeiro que nada, dicir que pasa a historia a Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial. O seu lugar ocupa a Asociación da Defensa do Patrimonio Industrial de As Pontes. Así se decía onte na que foi unha asamblea de pecha da plataforma e constitutiva da nova asociación. A Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes é xa historia. Onte celebrábase a 20ª asamblea dun colectivo que agora vai continuar a súa labor pero como asociación. O cambio foi acordado nun encontro celebrado na Asociación de Veciños da Madalena no que a decisión se tomaba de xeito unánime. Tamén se aprobou a incompatibilidade con cargos públicos ou conflitos de interese para pertencer á xunta directiva. Da man deste cambio tamén mudan as súas actividades, xa que se amplía o seu traballo máis a lo da central ou da mina, pero iso si, centrando os obxectivos neste patrimonio en concreto. O nome da nova agrupación pasa a ser a Asociación do Patrimonio Industrial das Pontes e está aberta a sumar novos membros que deberán aboar unha cota anual de 15 euros e que herda como patrimonio inicial os recursos da extinta plataforma. Con respecto á nova directiva, o presidente vai ser Juan Bellas e Chucho Ramos ocupará a vicepresidencia. Miño Guerreiro exercerá de secretario e José Antonio Cebreiro será tesoureiro. Asemade, como vogais, van a exercer Antón Carballo, Manolo Souto, Xosé Coello e Genel Vérez. Xa decíamos na presentación que temos por diante días de Semana Santa. A nosa Semana Santa non é o mellor tan espectacular, tan participativa como noutras localidades que temos ben cercanas, pero é unha Semana Santa con moita tradición, moi recollida, moi sentida, igualmente, seguramente máis íntima, pero con uns actos dos que poderemos disfrutar e participar, se así desexamos, durante os 22 días. Imos contárvolos. A Semana Santa afronta os seus días de maior relevancia e dende a Unidade Pastoral de Santa María das Pontes tamén se van sumar con diferentes celebracións a estes días de recollemento, oración e recordo a morte e resurrección de Xesús. Así, tras a multitudinaria bendición de Ramos do pasado domingo, a que seguiron diferentes meses estes días atrás, mañá Xoves Santo vai ter lugar a celebración da Cea do Señor, o lavatorio de pés e a Hora Santa. 3 citas que arrancarán ás 7 da tarde na igrexa parroquial e que se completan neste caso coa xenta de mañá con outras dúas convocatorias en Roupar e nas Somozas ás 5 da tarde e onde tamén se van celebrar a Cea do Señor e a Hora Santa. O Venres Santo ás 4:30 teremos a celebración da Paixón e Morte do Noso Señor, neste caso en Recemel e Roupar, e dende as 6 da tarde nas Pontes. A semade na igrexa parroquial tamén está previsto que teña lugar o acto do desencravo e a procesión do Santo Enterro unha vez remata a celebración da Paixón, e para pechar a xornada ás 10 da noite terá lugar a procesión da Soidade. Para o sábado, ás 10 da noite tamén está programada a Vixilia Pascual, onde se vai bendecir a auga e o lume, e o domingo día 5 teremos un calendario do máis concorrido, con misas ás 10:30 en Seixas e ás 11:15 en Roupar, e xa ás 12 nas Pontes, onde vai ter lugar o acto de resurrección e o encontro co resucitado. Dende as 4 teremos misa en Piñeiro e ás 5 o equipo pastoral das Pontes se vai a chegar ata a residencia Madalena. A programación pechará o luns de Pascua ás 5, precisamente tamén coa celebración da xornada, aínda que cun escenario diferente, porque a Capela de Pena de Francia no Freixo vai ser precisamente a zona escollida desta última convocatoria da Semana Santa Pontesa de 2026. As AMPAs de As Pontes caracterízanse por ser moi activas, por facer múltiples actividades e ofertas, e isto evidentemente é un custe. A Deputación súmase con achegas para subvencionar esas actividades das que se van ver beneficiadas todas as AMPAs da nosa vila. O programa de axudas económicas para asociacións de pais e nais impulsado pola Deputación da Coruña vai deixar na nosa vila este exercizo preto de 12.000 euros. A AMPA Ponte Romana do Colexio de Santa María vai ser a máis beneficiada por este paquete de axudas e contará con 5.200 euros para o seu programa de actividades extraescolares e de conciliación. Na mentras que a AMPA Autoeume do Colexio da Madalena percibirá 3.450 euros para este curso. O colectivo As Medoñas do CEIPA Fraga disporá dunha axuda de 1.833 euros para custear as súas actividades de 2026 e, finalmente, a AMPA Brixeo do Instituto Moncho Valcarce recibirá 1.500 euros grazas a este programa e cos que vai custear as distintas actividades que se van desenvolver no centro ao longo do curso. Este exercizo, a Deputación Provincial destinou 246.537 euros a esta convocatoria, da que se van beneficiar 87 entidades de toda a provincia, da man de contías que van 2.500 ou 6.700 euros. Volven a charlas informativas sobre reciclaxe, desta vez é unha charla aberta que se vai dar no Centro Sociocomunitario.
Este mes vanse retomar as charlas informativas sobre reciclaxe para a cidadanía e será tal e como xa adiantábamos a pasada semana no Centro Sociocomunitario vindeiro día 15. A sesión arrincará ás 5 da tarde e abordará o depósito correcto de cada refugallo no colector que lle corresponde. A sesión informativa servirá para aprender dun xeito práctico como separar correctamente os residuos e darlle unha segunda vida aos materiais. Mediante exemplos do día a día, os asistentes descubrirán a que reciclar é sinxelo e que cada pequeno xesto conta para cuidar o noso planeta. No Concello insístese na formación e información da cidadanía de cara a mellorar a sensibilidade social e a comunicación ambiental e co obxectivo de promover hábitos responsables na separación de refugallos e impulsar unha cultura de reutilización e economía circular. E como acabamos de comezar abril, hai que ir falando xa do que nos oferta abril nunha iniciativa como son os Xoves na Biblia, que é a aposta das Pontes por ese programa de Ler Conta Moito. Xa temos toda a programación para o mes que vimos de estrear. Hoxe toca dar a benvida ao mes de abril e malia estar en plenas vacacións a Biblioteca Ribera Rouco segue a traballar neste caso para chegar á literatura e todo o que os libros teñen que ofrecer ao público máis novo. Xoves na Biblia é unha desas ferramentas máis efectivas para chegarse ás crianzas e por iso este mes van continuar as súas actividades. De feito, xa temos o programa que ao longo das vindeiras 4 semanas vai desenvolver a propia biblioteca para os seus usuarios e usuarias máis novos. Así, tras a Semana Santa, o xoves día 9 na propia biblioteca teremos a Catuxa Cela co conto dos chivos chibóns, unha historia para meniños de entre 0 e 3 anos de idade e onde coñeceremos os 3 chibóns ideados por Olaya González e que terán que artellar un plan para poder comer a erva dun prado próximo sen que un ogro lles meta o dente. Xa o día 16, os protagonistas serán os nenos e nenas de 6 anos en diante cun obradoiro que chega da man da Deputación da Coruña. Trátase do obradoiro de ramas literarias e no que os participantes elaborarán unha árbore con distintas historias que foron importantes nas súas vidas. E coincidindo co Día do Libro, o 23 de abril, tamén na biblioteca teremos a Che Orquesta Plantasma e a Voar, a historia dunha nena chamada Xoana, que movida pola curiosidade e o desexo de voar, emprenderá unha longa viaxe que a súa vida vai mudar, amosándonos que só a través do coñecemento dos valores universais seremos quen de que a nosa vida mellore. Para pechar o mes, xa na Casa do Peso, día 30, teremos a educadora e contacontos Inma Soto, cunha selección de historias titulada Sinfonía de Contos e ideados para sensibilizar os máis pequenos na importancia de protexer e respetar a natureza. Canto máis achegan as festas do poboado, máis imos falando das actividades asociadas a esta festa que volve. Unha delas é o concurso fotográfico. Remata o prazo para participar. A Comisión de Festas do Poboado das Veigas pecha este domingo o prazo para presentar as propostas ao primeiro concurso fotográfico Poboado das Veigas e cuyo veredicto se vai dar a coñecer durante a celebración destes festexos a finais do mes de maio. Así as cousas, ainda nos quedan 4 días para enviar por correo electrónico as súas instantáneas e que deberán ter como protagonista o propio barrio, as súas vivendas e os diferentes espazos que temos na zona. Os interesados e interesadas en participar poderán enviar un máximo de 3 instantáneas en formato JPG e que posteriormente formarán parte dunha exposición que tamén se vai abrir ao público durante a celebración destas festas. As imaxes deberán ir acompañadas do nome da persoa autora e os seus datos de contacto, un título e o lugar no que se tomou a fotografía, e teránse que enviar o enderezo electrónico comisiónfestasdopoboadasveigas@gmail.com. Nestes días, un xurado escollido pola propia Comisión de Festexos vai ser o encargado de seleccionar as 3 mellores propostas que recibirán un agasallo polo seu traballo, o mesmo día no que se presenta o cartel oficial de actividades desta cita, en os que poderemos desfrutar de música, deportes, atraccións mecánicas e incluso diferentes actividades para o público infantil. Volve a Roita Turística Vila de As Pontes, desta vez volve a estar organizada por a CAP e nada, en apenas 2 semanas. O Automóvil Club As Pontes vai aproveitar estes días de descanso de Semana Santa para continuar a traballar na que será a 10ª edición da súa roita turística. A convocatoria serán poucos días, concretamente o 18 de abril, e puntuará para o Open de rutas turísticas de Ferrolterra deste ano. A participación está aberta a calquera tipo de vehículo que deberá afrontar un percorrido de algo máis de 100 km polo Concello das Pontes, divididos en 3 seccións, para rematar a xornada nunha cea de confraternidade no restaurante Pena da Revolta, onde tamén se fará a entrega de trofeos dende as 10 da noite. Así premiaránse os 3 primeiros clasificados e ademais tamén haberá un trofeo para o mellor equipo feminino e para o máis novo. O prazo de inscripción estará aberto ata o día 14 deste mes e abonda con anotarse na web do Automóvil Club As Pontes e aboar a inscripción que de 70 euros para piloto e copiloto con dereito a cea a fin de ruta e de 40 euros se non se quedan a cea. Con respecto á proba, a saída está programada para as 4 da tarde dende a rúa 8 de marzo, pero ese mesmo día dende as 2:30 poderase recoller o correspondente dorsal na cervexería O Colador.
E desa 10ª edición xa da Roita Turística pasamos a unha concentración que se fai mensualmente á da Asociación de Propietarios e Propietarias das Fragas do Eume. Suban novas demandas. Na concentración de mañá demandan e denuncian que non se está a respetar por parte da Xunta o que a eles mesmos se exixe nos seus terreos privados. Os propietarios e propietarias das fragas do Eume seguen coas mobilizacións periódicas para demandar compensacións económicas e a fin das restriccións que lles impiden facer uso das súas parcelas dende hai 2 décadas. Pero mañá volven saír con novas reclamacións, xa que buscan dar conta do seu malestar polo xeito no que se están a levar a cabo labores de retirada de madeira en Monfero, concretamente nas zonas de Olombo e a Fraga do Polín. Denuncian que se volven exceder os anchos de vía que a eles se lles teñen limitado a 4 metros en pistas e camiños, o que imposibilita que de xeito privado poidan explotar a súa propia madeira. En cambio, no caso que denuncian, alega que se invadiron fincas privadas sen comunicación nin autorización dos propietarios. A situación contrasta coas condicións tan restrictivas que lles impuso o Plan Reitor de Usos e Xestións do Parque e denuncian a Conselleira de Medio Ambiente, o Concello e o Seprona por aplicar unha dobre vara de medir. As asociacións anunciaron que nos vindeiros días van desenvolver unha recollida de sinaturas en apoio ás súas reivindicacións. A de mañá será a segunda movilización neste ano sen que se cedese nada a tensión entre os propietarios e a Administración Autonómica pola xestión do Parque Natural. En estes días festivos tamén cesan algúns dos servizos municipais. Estamos a falar dun peche concreto. A piscina municipal será só sábado e do peche de biblioteca polas vacacións do seu persoal durante os vindeiros días. Non volvería a tolos. A Biblioteca e a Piscina municipais pecharán as súas portas durante a Semana Santa. Así, a primeira suspenderá a súa actividade ata o luns ao cadrar estes días cos festivos de Semana Santa, mentres que a piscina, que tamén estará pechada mañá e o venres, tampouco vai estar operativa o sábado. Neste caso, porque se van realizar tarefas de mantemento no vaso que non son compatibles co uso das instalacións. En ambos os dous casos, dende o Concello, ademais de facer públicos estes horarios, trasladábanse as desculpas polas molestias que se puideran ocasionar. A Semana Santa afronta os seus días de maior relevancia e dende a Unidade Pastoral de Santa María das Pontes tamén se van sumar con diferentes celebracións a estes días de recollemento, oración e recordo á morte e resurrección de Xesús. Así, tras a multitudinaria bendición de Ramos do pasado domingo, a que seguiron diferentes misas estes días atrás, mañá Xoves Santo vai ter lugar a celebración da Cea do Señor, o lavatorio de pés e a Hora Santa. 3 citas que arrancarán ás 7 da tarde na igrexa parroquial e que se completan neste caso coa xenta de mañá con outras 2 convocatorias en Roupar e nas Somozas ás 5 da tarde, e onde tamén se van celebrar a Cea do Señor e a Hora Santa. O Venres Santo ás 4:30 teremos a celebración da Paixón e Morte do Noso Señor, neste caso en Recemel e Roupar, e dende as 6 da tarde nas Pontes. A semade na igrexa parroquial tamén está previsto que teña lugar o acto do desencravo e a procesión do Santo Enterro unha vez remata a celebración da Paixón, e para pechar a xornada ás 10 da noite terá lugar a procesión da Soidade. Para o sábado, ás 10 da noite tamén está programada a Vixilia Pascual, onde se vai bendecir a auga e o lume, e o domingo día 5 teremos un calendario do máis concorrido, con misas ás 10:30 en Seixas e ás 11:15 en Roupar, e xa ás 12 nas Pontes, onde vai ter lugar o acto de resurrección e o encontro co resucitado. Dende as 4 teremos misa en Piñeiro e ás 5 o equipo pastoral das Pontes se vai a chegar ata a residencia Madalena. A programación pechará o luns de Pascua ás 5, precisamente tamén coa celebración da xornada, aínda que cun escenario diferente, porque a Capela de Pena de Francia no Freixo vai ser precisamente a zona escollida desta última convocatoria da Semana Santa Pontesa de 2026. Imos ao Tólago para falar das ofertas nestes días que parece que o tempo vai acompañar para que tomemos un bautismo de vela ou de piragüismo. Son xornadas de portas abertas e son bautismos de vela. O Lago das Pontes ha estado máis concorrido estes días de Semana Santa, non só pola celebración do Campeonato Nacional de Vela en categoría Vorient, que botaban dar hoxe mesmo, senón tamén grazas ás distintas actividades náuticas que decidiron organizar para esta semana en o Grupo Xuvenil de Piragüismo e o Clube de Vela Fluvial das Pontes. Os primeiros aproveitaron a climatoloxía benévola que tiñamos o luns e o martes para ofrecer aos nenos e nenas unha xornada de portas abertas. Así, todo aquel pequeno que desexase coñecer este deporte tivo a oportunidade de achegarse ata o lago, poñer un chaleque salvavidas e subirse a unha piragua para probar a súa destreza coa pá.
Quiero firmar esta última carta enfrente de este mar, dándole las gracias por acercarme al sol, por sacarme de la cama, abriéndome de par en par los párpados y las persianas, tierra a la vista, vestida de gala, lentejuelas de arena, tan guapa, tan fea, tan de pueblo, tan urbana, viajando a tu centro, me perdí entre tus faldas, en mis oídos el placer, una dona cantaba. En el paraíso no hay forma de saber si fuera está lloviendo y no importa. El tiempo es infinito y puede ir al revés. Tan solo pide por esa boca. Edo piragüismo a vela, porque o Clube de Vela das Pontes quixo captar novos deportistas achegando a disciplina da vela lixeira aos nenos e nenas da vila. Así, coincidendo coa competición nacional de Borien, o Clube Pontés sacaba a auga as súas embarcacións de adestramento para dar unhas pautas xerais sobre patronaxe aos futuros regatistas, nunhas xornadas de bautismo de vela coas que confían dende a entidade pontesa en captar futuros alumnos e alumnas para os seus cursos de verán. De nuestra terraza, dejándole al tiempo llevar las penas tan lejos que no molestarán. En el paraíso no hay forma de saber si fuera está lloviendo y no importa. El tiempo es infinito y puede ir al revés. Tan solo pide por esa boca. E coa vela rematamos, pero con todo un campeonato de España. Hoxe mesmo arrancaba oficialmente coa presentación. Durante estes días as competicións. Dende mañá veremos as velas cos mellores patróns, os mellores tripulantes en Borien de toda España nesta modalidade no Lago de As Pontes. As Pontes acolle dende hoxe mesmo eta domingo o Campeonato de España de vela na clase Borien, unha cita deportiva de ámbito estatal que vai ter lugar no Lago das Pontes e que está organizada polo Clube de Vela Fluvial e a Real Federación Española de Vela. O evento conta coa colaboración da Asociación Nacional de Clase Borien, a Real Federación Galega de Vela, o Concello das Pontes e a Deputación da Coruña, e vai reunir a 28 barcos. Hoxe mesmo arrincaba a competición mediante a recepción dos equipos e a cerimonia de inauguración, e mañá completarase o registro de participantes coas confirmacións oportunas para sair ás 2:30 da tarde coa primeira manga xa na auga despois dunha reunión de patróns fixada para a 1. Os 3 días da fin de semana teremos a disputa das probas dende as 12 de mediodía sempre. E o domingo 5 será o peche desta Semana Santa de Vela co campeonato estatal. A ceremonia de clausura e a entrega de trofeos está programada para as 5:30 da tarde tamén no lago como escenario. Foi todo por este mércores día 1, así abríamos o mes, así pechábamos a semana, porque lembrade que mañá xa non estamos, volvemos o luns, por tanto, grazas por esta semana, grazas por esta noite, grazas por seguirnos e por sintonizarnos, e convidámosvos a volver a facelo a partir do luns. De Cantón, disfrutade dunha moi boa fin de semana, moi boa Semana Santa, boas noites e bo descanso.